chamome Manuel Eu chamo Pilar. e vamos a facer mermelada de frambuesa. Necesitamos un cazo con unha pouquiña de agua e as frambuesas, que as ponemos ao lume durante aproximadamente un cuarto de hora, 20 minutos. Unha vez que xa está cocida a mezcla, pois o que vamos a facer é, isto é voluntario, botámoslle un pouquiño de azucre e pómolo no vaso da batedora e procedémolo a batir. Ya. Unha vez que xa está preparado e triturado, vámoslo botar por un recipiente de cristal e metelo na nevera durante 25-30 minutos, máis ou menos. Agora tapámoslo e pa a neveira. Unha vez que xa enfriou, xa está lista para comer. Entonces a receta xa terminou, hasta outro momento que nos vexamos. Chao.